Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas un venres máis por estar aquí nesta conferencia de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, que ademais, como último venres de mes, coincide ca celebración do pleno ordinario. Unha Xunta de Goberno que trae, como sempre, grandes noticias para a provincia de Pontevedra. Hoxe aprobamos 4,3 millóns de euros para fomentar a cooperación cos concellos, impulsar a nosa lingua e igualdade e avanzar na construción da provincia do deporte. O detalle. Aprobamos a concesión das axudas para os servizos de normalización lingüística cun reparto de 200.000 euros. Tamén demos luz verde á adxudicación da formación do programa Máis Xuntas dos anos 26 e 27 por preto de 700.000 euros. Aprobamos as bases de axudas aos clubes que compiten en ámbito inferior ao estatal dotadas tamén de 700.000 euros e 2,7 millóns de euros para investimentos nos concellos. 350.000 nas liñas 1 e 3 do Plan Más Provincia, 850.000 no Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e 1,5 millóns de euros para as estradas provinciais, concretamente en Mos. Fora do orde do día, temos o que é o resume do Pleno, e vos vou a falar dunha viaxe institucional que emprenderei mañán en Nova York. É unha sorpresa que vos desvelarei ao final, pero por de pronto xa vos digo que os que estades aquí presentes nesta sala tivestes sorte hoxe vir a esta rolda de prensa. Comezamos, dando conta dun asunto que me interesa especialmente como galego falante e como responsable e delegado das competencias en lingua na Diputación de Pontevedra. Porque hoxe aprobamos a concesión das axudas coas que apoiamos a través da Diputación os servizos de normalización lingüística dos concellos de menos de 50.000 habitantes cun orzamento de 200.000 euros. Un total de 9 concellos van a recibir estes recursos. Concretamente, a Caniza, a Estrada, Moaña, Mos, Ponteareas, Redondela, Salceda de Caselas, Valga e Vilagarcía de Arousa. Todos eles reciben unha achega de 20.625 euros para o mantemento. Agás Mos, que recibe 35.000 porque crea un novo servizo e, polo tanto, entra nunha categoría distinta. Estas axudas vanlles a permitir subvencionar os gastos de persoal ata o 100% no caso de creación, caso de Mos, ou ata o 80% no de mantemento, sempre dentro desos importes máximos que vos comentaba anteriormente. Así que seguimos traballando para impulsar o emprego do galego en todas as esferas da vida, para incrementar o seu prestixio, especialmente entre as xeracións máis novas, e que este patrimonio de valor incalculable non se perda. E precisamos do apoio de toda a sociedade e contamos cos mellores aliados, os concellos desta provincia extraordinaria. E agora imos con igualdade, porque adxudicamos a contratación para desenvolver o programa Máis Xuntas dos próximos 2 anos, cun orzamento próximo aos 700.000 euros. E, como saben, a través deste programa ofrecemos cada ano máis de 200 obradoiros para federacións e fundacións en fins de lucro da provincia que apoian o desenvolvemento das mulleres. Polo de agora, xa están adxudicadas as accións do ano 2026. Un total de 207 obradoiros que chegarán a colectivos de 53 concellos. Vanse formar en tecnoloxía, creatividade, natureza e saúde, creando redes onde poder compartir experiencias e estreitar vínculos. Seguimos dando pasos para apoiar as mulleres e o tecido asociativo, que son actores fundamentais para que esta provincia poida avanzar e poida ter futuro. Entramos agora noutro asunto de especial relevancia. Creo que a estas alturas ninguén dubida de que este goberno é un gran entusiasta do deporte e por iso queremos construir a provincia do deporte con mayúsculas. E no marco desta meta, aprobamos as bases de axudas aos clubes que compiten no ámbito inferior ao estatal durante o 2026, cunha dotación de 700.000 euros. Con respecto ao ano 25,
incrementamos en 50.000 euros. E aquí, estas axudas divídense en dúas liñas. A primeira, para clubes deportivos cuxa actividade principal se desenvolva no ámbito inferior ao estatal, tanto cun equipo como cun deportista, este ano conta con 640.000 euros. 640.000, o ano pasado tiña 600.000, e son 40.000 máis que o ano pasado. Un ano 2025 donde se beneficiaron 553 clubes con axudas de ata 3.000 euros. A segunda liña, que é a que se van a beneficiar todos aqueles clubes que contan cun equipo na competición de fútbol preferente Galicia. Aquí a sube de 10.000 euros con respecto ao ano 25. Van a dispor de 60.000 euros no ano 26, e o ano pasado financiamos 11 clubes con achegas máximas de ata 6.000 euros. Así que estes 700.000 euros podanos empregar para financiar os gastos derivados da súa actividade. Todo o que ten que ver con competición, adestramento, os gastos federativos e a adquisición de material deportivo, sanitario, entre outros. Así que, unha vez máis, poñemos a disposición dos clubes para que teñan todos os recursos cos que poderlle amosar ao mundo que somos a provincia do deporte por excelencia e amosar que non hai obstáculo que valga e que non vai impedir que cheguemos á nosa meta. E agora, investimentos de concellos, porque é algo fundamental a comparación cos mesmos. Somos un goberno municipalista, nunca tantos investimentos realizou a Diputación nos concellos, e hoxe demos un novo impulso ao Plan Máis Provincia para inxectar preto de 350.000 euros nos concellos de Cangas do Morrazo, A Estrada e Vilaboa. En concreto, a Estrada recibe 90.000 euros na liña 1 de investimento para mellorar os accesos ás vivendas da Sagrada Codeseda e repavimentar o campo da festa de San Xorxe de Cereixo. Vilaboa recibe máis de 100.000 para a construción dunha pista de pádel. Unha pista de pádel que xa contou con 110.000 euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, que aprobamos fai escasamente 2 semanas. E na liña de creación de emprego, Cangas de Morrazo recibe 153.000 euros para a creación de 9 postos de traballo. Así que, semana a semana, vamos facendo e habilitando investimentos nos concellos ao beiro do Plan Máis Provincia, das liñas para a anualidade 26 e 27, dotados con 85 millóns de euros. No que se refire ao Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, 6 concellos da provincia van a recibir un total de máis de 850.000 euros. Dozón, máis de 81.000 para mellorar a instalación hidráulica da piscina municipal. Ponte Cesures, 94.000 para adecuar e mellorar as edificacións auxiliares do campo de fútbol Ramón Diéguez. Ribadumia recibirá 107.000 para a reforma dos vestiarios e instalacións do campo de fútbol da Bouza. Sanxenxo, 121.000 para as zonas de gradas do pabillón de Nantes e o campo de fútbol de Baltar. Porriño recibirá 205.000 para a remodelación das instalacións do velódromo municipal, e Cangas de Morrazo recibirá 243.000 para mellorar os campos municipais de fútbol das pistas do Cañata, tal como informou a vicepresidenta Luisa Sánchez esta semana. Fútbol, natación, deportes urbanos. Temos infraestructuras preparadas para acoller competicións de todas as modalidades e disciplinas, e temos clubes que fomentan a práctica deportiva desde a canteira ata a élite. E hoxe falamos do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, como todas as xuntas de goberno que aprobamos, que tivemos con anterioridade, para facer e aprobar os investimentos deste terceiro plan que está dotado con 8 millóns de euros. E agora, xa na parte de estradas de titularidade provincial, a isto se refire a que aprobamos o expediente de contratación das obras de mellora de seguridade viaria e mobilidade peonil na EP 2601 Mos Puxeiros, no Concello de Mos,
cun orzamento de 1,5 millóns de euros, donde a Diputación financia o 80%, estamos a falar de 1,2 millóns, e o 20% restante o Concello de Mos. Vamos a actuar nun treito de 1,3 km á altura de Dornelas, crearemos un itinerario peonil, pavimentar a calzada, renovar a rede de drenaxe e de iluminación, introducir reductores de velocidade e renovar o mobiliario urbano, entre outras moitas cuestións que teñen que ver con a seguridade, insisto, viaria e peonil. Fora da Xunta de Goberno, o que vos falaba. Comenzo por esa viaxe institucional que vou facer a Nova York, donde as Rías Baixas están a percorrer o mundo e chegan a Nova York. En este sentido, decir que mañá iniciaré unha breve visita institucional, unha breve viaxe institucional a Nova York para participar en 2 actos relevantes para a cultura e a gastronomía da nosa provincia. O primeiro deles terá lugar mañá sábado ás 5 da tarde, hora local aquí en España, e que vai ser a inauguración da exposición do escultor cambadés Manolo Paz, titulada A distancia que une, que consistirá en expoñer 2 pezas icónicas en Manhattan. Manolo Paz, que viviu e formouse na Gran Manzana, será, sen dúbida, unha oportunidade de ouro para que a nosa cultura volva a brillar desde un dos centros da cultura e do mundo occidental. Ese mesmo sábado asistiremos á recepción prevista polo cónsul de España na cidade, como adoita ser habitual cando realizamos viaxes ao estranxeiro, e que sempre reporta un intercambio de pareceres e de experiencias interesantes para a provincia. O domingo participaremos na Feira do Cocido de Lalín, na Casa de Galicia, en Nova York. É unha iniciativa que está pilotada polo Concello de Lalín para divulgar este plato tan simbólico das Rías Baixas e compartir unha xornada con centos de residentes galegos no exterior. E xa o martes de regreso retomaremos a axenda institucional aquí na provincia como é habitual. Último venres de mes, pleno ordinario. Unha sesión, por dar as pinceladas de cuestións que poden ser trascendentais e que se incluyen no orde do día. Aprobamos as bases e a dotación orzamentaria do Viadepo, un plan dotado con 8 millóns de euros que poñemos a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes para que reparen os viais de titularidade municipal que foron danados polo tren de borrascas que afectou esta provincia a principios de ano. Eu aquí agardo que saia adiante por unanimidade, que sí, que o Partido Popular ten os votos suficientes para que sea por maioría absoluta, pero esperemos que o Bloque Nacionalista apoie esta iniciativa e o PSOE tamén, que últimamente andan algo por libre e esperamos que haxa unanimidade neste sentido. Ademais, imos aprobar proxectos para a mellora de 2 estradas provinciais, a EP 8101 en Portas e a P6004 en Lalín. No apartado de mocións, 4 mocións, unha do PP, para solicitar ao Goberno de España unha conexión a Internet digna para toda a provincia de Pontevedra, vivan onde vivan os nosos veciños e veciñas. 2 mocións do PSOE, relacionada coa limpeza e conservación dos ríos, e outra sobre a estrada EP 2401 do Porriño. E, por último, unha do Bloque Nacionalista Galego, a favor da paz e en contra do imperialismo e o militarismo. E, pola miña parte, antes de revelarvos a sorpresa, que será despois das preguntas, se as tedes. Bueno, aí se incluye o gordo e os 8 millóns necesarios para o plan Viadepo. E logo hai cuestións menores, pero iso é o que acapara o importante da modificación de crédito. Algúna pregunta máis? Cal será a sorpresa? A ver, quinielas. Bueno, deixo para o final isto, é unha das informacións que dou, proporciono polo menos unha vez ao ano,
e quero facervos a vos partícipes, os que estades aquí presentes, é unha maneira de rendervos un cariñoso homenaxe. E é unha maneira tamén de darvos as gracias por estar aquí venres tras venres, ou cando sodes convocados actas da Diputación, e tamén a paciencia que tedes que ter comigo. Aquí xa falo de algún retrasiño que me provocastes que me corrixa. O ano 2026 neso ainda non está sendo do peor. É verdade, con todo o cariño do mundo, pois vos quero premiar porque chegamos á terceira edición do Premio PAN. Foi o cumpleanos meu o domingo, 19 de abril, polo tanto, aquí vos quero agasallar con un pan alá da miña terra, de Rodeiro. Hai 2 panaderías, e cada ano ven unha panadería. Hoxe, pois, é da panadería Jesús, ese famoso pan que marcha todas as semanas para a Casa Real e que vades a poder degustar e disfrutar. E cando o comades, pois que teñades presente a Diputación, o presidente, bueno, pois a mellor. Así que xa digo, con todo o cariño, de verdade, que é un verdadeiro placer cumplir anos, imaginádevos, e que nos vexamos aquí, pois, venres tras venres, que ao final tamén creamos lazos de familiaridade que son importantes. Aí están as bolsas, co pan, vou vos a facer a entrega de... Quen é primeiro?